O Concello de Ribeira e a localidade portuguesa de Santa María da Feira son as dúas primeiras entidades municipais que poñen en marcha os laboratorios de innovación desenvolvidos polo Eixo Atlántico. Este proxecto piloto ten como base un estudo elaborado pola Universidade de Deusto que radiografía a situación da sociedade galega e portuguesa cun 15% da poboación en risco de exclusión, identificando como principais factores as fendas xeracional, de xénero e digital. Brechas esperables todas ellas, que nos dan la fotografía de una sociedad desarrollada, pero en la cual hay un 15% de población que se mantiene en situación de exclusión o de riesgo de exclusión y que, por lo tanto, se va desconectando cada vez más de las personas que vivimos pues, en una vida a veces más apretada o menos apretada, pero con unas condiciones bastante aceptables de existencia. En toda crise, xeramos varias, sempre hai un segmento que queda fora. E que, aínda que a sociedade e a economía se recuperen, hai un segmento que xa non se recupera. E cada vez que hai un problema, segundo, porque hai uns problemas de pobreza non detectadas, que nós, comenzamos a detectalos cando por primeira vez se fixo o mapa de cohesión, que tamén o dirixeu Roberto, de un sistema urbano transfronterizo. O problema, por exemplo, da fenda digital. É un problema moi grave para a xente maior, e non é só para sacar un billete de tren, cando desaparecen as taquillas. É que hoxe en día prácticamente todos os apoios, as subvencións, todo tens que facelo a través de unhas plataformas que se a veces para nós son complexas, imaginados para unha persona maior do medio rural. A raíz deste estudo desenvolveuse unha folla de ruta implicando non só os axentes sociais e económicos, senón tamén as distintas áreas dos gobernos municipais para xerar estes laboratorios que permitan guiar aos concellos no desenvolvemento de políticas transversais cara a un municipio cohesionado e con garantía de calidade de vida. Pero temos que darnos conta de que hoxe en día a poboación presenta múltiples casuísticas e non só podes acabar en risco de exclusión social por ámbito económico, por exemplo, ou por ámbito familiar. Hai moitas casuísticas e dende o Concello de Ribeira detectamos perfectamente que había que facer un traballo de maneira coordinada entre todos os departamentos que ten o Concello para facer de Ribeira un sitio mellor para vivir e para traballar. Tras esta primeira fase, o Eixo Atlántico traballa xa na implementación destes laboratorios nos concellos de Betanzos e o Barco de Valdeorras, que tomarán como base a experiencia de Ribeira. A terceira fase desenvolverase nas cámaras portuguesas de Braga e Braganza.